era visto. Hola, señor. Podería darme vostede lume, que ben se ve que é vostede un home moi fogoso. Picaste! Son eu! Son Moncho de Lameiro! E diredes vos, Moncho, que comedia é esta? Me botache este ao travestismo. Deso nada. Vou así vestido porque estamos en Entroido. E no Entroido xa sabedes que eu me disfrazo de señorita ligera de cascos, piz, pireta e coqueta. Ainda que hai xente que pensa que o único Entroido legítimo é o Entroido tradicional galego. Bueno, e desto precisamente trata a primeira estremonía desta noite. Kevin Peliqueiro. Cousa fina, mira que encaixe fantástico. E o que dis, papá? Pero, a ver, que eu non digo que este disfraz de señorita non este ben, pero como o Entroido tradicional galego é unha mierda. Cuidado co que dis, payaso, que este costume meu de vestirme de señorita piz pireta xa ten máis anos que ti. E que máis ten os anos que tiñan a tradición? A ver, que é máis bello? Ir ao botellón ou a manía esa de levar aos nenos ao instituto? Cal é mellor? Cal está peor? Vale, o que te queres, non me rompa las pelotas, Pero mira unha cousa, en Lameiro xa tivamos a nosa versión de Entroido tradicional galego. E sabes que? Non funcionou. Ai non, e logo que pasou? Non te acordas? Non. Pois atende. Son o Zoupón, o personaxe tradicional do Entroido de Lameiro. ¡Chácale! ¡Ortega, falta de millón! ¡Chácale! Entre o burro que é e a pouca cultura cinematográfica que ten, Kevin non entendeu o concepto do flashback. Tiven que chamar a nai para que llo explicase ben explicado. O Zoupón de Lameiro nin existe, nin debeu existir nunca. Foi un invento aquí de lumbreiras do teu pai para intentar imitar os grandes de verdade. Os peliqueiros, os cigarrós, as pantallas, os felos, os vergalleiros... ¡Buah, tío! ¡Qué pasada, Eses sí que teñen centos e centos de anos. Bueno, carallo, é que terán que ver os anos, nene, explícalle a túa nai que dá igual o antigas que sexen as tradicións. Yo, papá, queres calar a boca que está falando mamá? Queres non interrumpila? Por favor, continúa, mamá. Pois mira, eles non son bechos, pero levan animais pintados na cabeza, non? E andan por aí meténdose coa xente e dándolle vergallazos nas pernas e tiran a xente tamén fariña mezclada con formigas doentes. ¡Uah! Pero con formigas. Sí. Pero formigas sin daño a xente. Sí. ¡Uah! Foi de cabeza asado Chino Yun a ver se tiña disfraces de peliqueiro. E contra todo o que se puidera pensar, tiños, amigos, tiños! Que tan poderoso é o xigante asiático, Non se lle escapa unha. Ai, chiguosa! El combo dominicano contra o consorcio. Isto sí que é unha guerra e non a de Cuba, carallo. Se promete. E mira, Kevin marchou xa. Ni idea. Kevin! ¿Qué? Non estou. Casi xa marchei, para o botellón. Bueno, veña, va, xa marcho. Xa non estou, vale, veña, chao. Señor, arranca dunha vez e cala un pouco, payaso. Mira que maravilla. Tataralanta. Tiri, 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 tiri. Lara, tiri, tiri. Mira, estoy metiendo un compás. Nesta familia temos dúas cousas que van camiño de converterse en lenda. A querencia da miña Elvira pola violencia salvaxe e a cabezonería do meu fillo. Cantas levou o tipo despois do incidente das formigas, Pero el nada, el sigue, R que R. Dios. Pero ti estás seguro? Xúrocho, cariño, xúrocho. O tipo está diante do espello, asustándose el mesmo. Bota a fariña contra o cristal, depois sai correndo e daría un pouco gol. Como se pode ser tan imbécil? Por iso xa sabes que non teño resposta. Bueno, pois ala, veña, arreando. Jolín, Elvira, logo non podías baixarte un día a falar con ele? Xa, Moncho, pero que si baixo eu desgracio para toda a vida. Vale. Que baixo. A ver, nene, xa sei que falo mesmiño que fan os peliqueiros de Laza, home, pero é que tens que entender que nós non temos o carácter chisposo dos ourensáns. Ai, non!
Mira, saca eso, que parece Walking Dead. Saca eso, home. Que tengo unha cousa aquí especial para quitar, A ver, tens que entender que a xente de Ourense é máis alegre, divertida, feliz. Eles están de broma todo o día, home, de carallada. Importalles pouco que lles arreen correazos nas pernas ou que lle tiren fariña con formigas. Pois nós deberíamos ir igual que eles, papá. Imposible, home, imposible, pero ti... Como que imposible? No, porque aquí a vida é máis dura, entendes? Aquí chove seguido, apenas hai cobertura no móvil, e eso marca o carácter da xente. Por iso somos así tristes e cativeiros, É verdad? que licua... Pois sabes que te digo? Que os galegos deberíamos aprender e valorar máis os tesoros que temos. Porque sen Ourense está o mellor entroido do mundo deberíamos de estar orgullosos disso. Sabes que te digo? O día que os galegos e galegas aprendamos a celebrar xuntos o entroido, entón ese día seremos un país feliz. Incluso nos cambiará o carácter. Ten aquí, nené. Kevin é como é e non ten nin idea de nada, ben sabedes. Pero ás veces o tipo, non sei como fai, pero faime sentir orgulloso de ser seu pai. E mesmo de ser galego. Agora sí, díxenlle que o das formigas na casa nin tolo, fora. Pero el nada, el encantado, colleu a porta e alá foi a espantar a todo o lameiro. Que tipo. Emocionante e moi noso e todo o que queirades, vale, sí, seino. Pero houve tantas queixas e ameazas de denuncia que non me quedou máis remedio que aplicarlle un ultimátum. A ver, René, a ver. Marcial, que é un santo. Hilario da Madeira. Maruja Rula. Mira, se non falo con eles, chantan unha denuncia a todos, home. Mira, faime caso, por favor. Lameiro non é un sitio para estas tradicións, home. Aquí non hai sensibilidade antropomórfica. Pois sabes que te digo? Que lle llan polo saco. Canto menos queiran, máis formigas van llevar, que teño lote delas. O que vas levar es ti, nene, o que vas levar es ti. Mira, cando batas cun veciño revirado de verdade, acabas no hospital. Sí, home, sí. Que me van? Vanme pegar a min, a min, a Kevin José, o peliqueiro de Lameiro. Sí, home, sí, na vida, que van levar son eles. E cando o ultimato non funciona, hai que recorrer á solución drástica. Esquecera comentarche unha cousa, nené. O entroido que hai hoxe na de Puscas é un entroido tradicional popular galego. Con peliqueiros? Claro, home, especial peliqueiros, Dixo Puscas que foras canto antes. E que levaras todas as formigas que teñas en stock. De verdade? Claro, home, xa estás tardando, viña, arranca. Vou ir. Vou coller unhas formigas que hai aí atrás na leire, vou botar vinagre e iso é cremita, papá, que iso vai estar que doeza. Veña, vamos, corre. Busquillas, atende que é unha emerxencia. Sí, mira, acabanme de dar un chivatazo. Polo visto, hoxe un da choupana vai vir pola noite disfrazado a lameiro. Como que pa que? Pa que vai ser? Pa tirarnos formigas, para humillarnos, para insultarnos. Efectivamente, eso mesmo pensei eu. Matalo a golpes, acabar con ele. Correcto. Mentres Kevin recollía formigas, Elvira máis eu disfrazámonos e arrancamos para de Puscas. Sabedes que hai veces que non me gusta que lle zoupen ao neno, non? Bueno, pois hai outras que sí, que me encantan. Pois sí, díxome o Pepe da gasolineira que ben sabedes que ten información de primeira man sempre. Vai vir un peliqueiro da choupana a tirarnos formigas. Pois non se atreverá a vir por este local, porque métolle unha balleira que lle acordo o resto da vida, mira o que che digo. Ola, Pusquis, non te fíes, que os chompañentos son moi pagados de si mesmo. Verdade? Moi ben falado, Anselmito, moi ben falado. E moi capaz de entrar aquí e penetrar na boca do lobo. Pero eu non digo matalo, home. O mellor o que había era darlle un susto. Nada, ten que escarmentar, Vaiselle pasar esa estremonía do entroido dunha vez. Quietos parados, mirado que ven aí. Vaya, que sorpresa, un peliqueiro.
Señor Peliqueiro, eralle mellor que marchara, oh. Tranquila, Elvira, deixame a min. Señor Peliqueiro, que se lle ofrece? Ai, pero nene, ai, pica. Ai, pues que soy nada, Por cuidado nada, Elvira. Así entra a educación, Busca, na cabeza non. Na cabeza non, home. No, na cabeza non, que lle pode facer falta. A Cincenta de Lameiro. ¿Qué vos parece? Ay, qué bonito, Ramona, estás guapísima. É verdade que Don Anselmo foi moi amable en convidarme a gran baile de máscaras do Clube Financiero de Santa Comba. Tiño presentimento de que vou atopar un mozo guapo e con moitos cartos. Me extrañaría nada, Ramoniña, porque todo o que alguén a este lado dos añas vai ir a esa festa. E ti estás arrebatadora. Seguro que atopo algún mozo guapo con moitísimos cartos. O meu príncipe azul, o amor da miña vida. Ven, vou ata a casa de Don Anselmo para ensinar de vestido. Moi ben. Piña, hasta logo. Hasta logo, guapa. Ay, mira pa aí, que princesa. Sí, Ramona estaba radiante. Pero a felicidade ia lle durar ben pouco á criatura. Anselmito, crápula, desgraciado, sácido, como se te ocorre ir ao baile do Clube Financiero con esta cantonga? Mamá, a unha beleza así se lle permite calquera cousa. Ah, por favor, Anselmito, es un insensato, un soñador sen remedio. Ir ao baile tan elegante con esta inmigrante. Que vai dicir a xente, Anselmito? Perdoa, Ramoniña, non é nada persoal contigo. Anselmito, esta é unha das maiores tolerías que se che ocurriu na tua vida. Mamá, estásme dicindo que en pleno século XXI non podo acompañar a Ramón ao baile por culpa das túas vellas e pasadas conviccións sociais? ¡Ja! ¡Ja! Pero que tipo de persoa sería eu se te fixese caso? Un ser desprezable. Anselmo, como vayas con esta candonga ao baile, baixoche a túa asignación mensual. ¿Ah, sí? Sí, Sí? pois sí. Pois que sepas. Pois que sepa, Ramona, que estou atado de pés e mans. Non podo facer nada, mamá. É a que non. Pero Anselmito, Don Hortensia, eu son boa chica. E son inocente, son... Se non che gusta isto, marcha a China comunista ou a Albania. E agora mesmo te me poso a fregar o chan. Por que ia ter que facer eu isto, Don Hortensia? Porque iso que tens que facer aquí. Veña, a fregar. Colla a ferramenta. De acordo, Don Hortensia. Ramona obedeceu, en vez de marchar, porque ten un gran corazón, miña pobre. Pero como che quedou vestido así? É que non sei que emprega para limpar. En vez de lexivia como fai todo o mundo, que emprega? Sosa cáustica, ácido sulfúrico. Vedes, a onde leva a vosa obsesión pola limpeza, vedes? Por eso non limpo eu. Non limpar é moito máis sano. Pois tampouco ni unha cousa nin outra, que para entrar nos teus baños hai que poñer traxe de astronauta. Pois se queres ir vas cajar de campo, se estás máis a gusto, é o que se fixo sempre, ademais así estás en contacto coa natureza. Foi toda ti, Don Hortensia, Agora non vou ter a oportunidade de coñecer o meu príncipe azul. Que se vai fixar comigo con estes farrapos e non penso que non vai para nada. Para, que se cadra non tens que renunciar a ese evento. Pode que eu teño unha solución. Nese momento, Lino resplandecía como as fadas dos contos. Ou eso, ou que todo o viño que bebemos xa facía o seu efecto e eu vi o resplandecente. Mira que teño aquí. É o traxe da posta de largo da filla do notario. Carísimo, de Mariñeira City. Podes levalo se me prometes que o vas cuidar. Como se fose a miña propia vida, penso cuidar. É só unha cousa máis. Tes que devolvermo antes das 12 da medianoite, de acordo? Nin un minuto máis, que a esa hora teño que entregar o paquete, De acordo. Normal. Se fose para outro, non importaba. Lino podería facer a entrega máis tarde, pero tratándose dun notario... Todo o mundo sabe que os notarios son moi amigos de cumprir os horarios.
Dou fe. Que? Este vestido é moito mellor que outro, verdade? Espectacular. Mira, con ese vestido non vai haber mozo en todo o baile que se che resista. E mirade, puxen estas zapatillas. Creo que están moito mellor que o zapato. Dá toque máis informal, verdade? Claro que sí. E recorda que tens que devolver o vestido antes das 12 da noite, eh? Non hai problema, papá Moncho. Os transilvanos sempre cumplimos con nosas promesas. A que non o fai, ali temos costume de emparalos. Por iso sempre cumplimos cas nosas promesas. Miña Ramoniña que é moita hora, la vai tindo. Vou buscalo o meu príncipe azul. A festa foi maravillosa. Ramona pasou non grande e ningún home era capaz de apartar a vista dela. E o casadeiro máis guapo e listo da zona non parou de bailar con ela en toda a noite. Foi maravilloso. É guapísimo, é simpático. Estivemos bailando toda a noite e para min ese tempo foi que estivemos 2 horas e para min foi como se fosen 2 segundos. Era como se tivese bolboretas no estómago. E é raro, porque ese día eu non comín bolboretas. Por qué? Non comín bolboretas. É que nos alá en Transilvania temos costumes culinarias moi extrañas. Aquí somos máis de nécoras. Ai, non me gusta nada. Ben, pois eu estaba ali con ele, pero entón tiven que marchar de repente do baile, porque eran as 12:05 e Lino estaba esperando por min para poder levar o traxe á notaría. Pobriña, no mellor do baile. E entón eu estaba marchando e cando marchaba, el chamaba por min. Pero eu non botei a mirada atrás, por qué? Porque tiña a cara chea de mágoas. E el non quería que vise miña cara chea de mágoas. Pero sabes que foi o pior? O pior foi que se me caeu o zapato. Ainda por riba. Perdi o zapato. Pero a min dame igual. Dame igual, tú sabes por qué? Por qué? Porque ele ia descobrir que eu non sou millonaria como a ele. E se dar conta que non tiño cartos como a ele e non quería saber nada de min. Non ia querer ter fillos comigo nin casar comigo. Dona Hortensia tiña razón. Que tan equivocada estaba Ramona. O guaperas ese toleou tanto por ela que quedou coa zapatilla e agora anda por todo o lameiro probando a ver a quen lle vale e quen é a dona. A ver, prova. Ainda que doa un pouco, ti intenta, dalle. A vida en que, muller, leva media hora intentando meter o pé nesa zapatilla e ben se ve que che queda pequena. Prova, guapetón, prova. Que se intentamos un pouco, entra fixo. Ademais, das unhas fregas cada vez que probas. Bueno, xa está ben, esta zapatilla non é túa. Ademais, estás casada comigo. Home, estás aí tonteando co guaperas este. Ai, como te pos, Moncho. Esta é unha tolemia. A ver quen é a próxima en facerse pasar por dona da zapatilla. É un cabronazo. A ver, vou probar el bombón ese da zapatilla. Ai, veña, prova, iralle. Mete o pé nesa zapatilla que eu son a túa princesa. Xa vale, e ti, guaperas. Serás moi guapa e terás moitos cartos. Pesa un payaso, home. Mira, vou che ir a buscar a dona lexítima da zapatilla. Espera aí. O guaperas debe de ser un pouco desnortado e parvo para non decatarse de que Elvira e dona Hortensia non son Ramona. E sí, que son eu. Mira, é a miña talla. É o meu número. Mira, perfeito. Perfeito, o meu número. Ala, xa está. Pero teño que dicirse, príncipe azul, que eu non son rica heredeira. Non somos de mesma clase social. Sinto defraudarches, así que querías ter cousas comigo, pero non vai poder ser. Son os teus pés a raíz que sostén a flor máis maravillosa. Descalciño é tan fermoso que teño ganas de bicalo con estes beizos de tolo namorado. Ramona, atopeite onta noite escapaches, non sei por qué. Princesa, a miña cincenta, o amor ti máis eu xa somos 3, menas a 3. E sí,
Nun principio, este parece un deses contos de e foron felices e comeron lombrices. Pero houve un final inesperado. Mandino a merda. E logo? Estaba enfermo, mamá Elvira. Na máis da Puscas fomos para a Choupana. E ali puxose a probarlle todos os zapatos a cada muller que vía. Dame igual a idade, dame o mesmo. Ai, non me digas que porco. E verdade, andaba yo lindo os pés a todas as mulleres e os zapatos. Pero que cabeza cabe. Mira ti, co guapo que era, andaba metido no fetichismo dos pés. Sabe, a mí non me importaba. A mí gustaba que me fixera o de olir os pés. Pero de verdad que yo fagas a todas as mulleres. A todas as que atopas. Pero que cabeza cabe. Pero, así que o príncipe azul era un pervertido. Pero que merda de historia sobre a ilusión e a magia do entroido esta. Cousa de tua nai, nené. O xe che dixen que o entroido é un tempo de choqueirada e de extremonía, Eso sí, que as súas cousas boas, o cocido, as filloas, as orellas, E despois está verme a mí lucir este modelito de París. Sí, para que medio lameiro acabe vomitando o cocido. Es que, papá, debería facerlle caso a mamá e ter algo de dignidade e deixar de vestir así. Ti non sabe o que dixo. Mira, vouche dicir unha cousa. Se hai entroido en Lameiro, é porque houve un día no que a mí se me ocorreu disfrazarme de señorita coqueta. E dígoche máis, se ti estás neste mundo, é gracias a este disfraz. Moncho, non lle contes esas cousas ao neno que o traumatiza. O neno ten que saber a verdade e punto. Mira, nené, aquí en Lameiro non había entroido, non se celebraba. Aquí na máis que había Corpus Christi, San Mamé e Brixo do Carmen, pero entroido non había. Non. Daquela nós pensábamos que era unha festa relixiosa dos choupañentos. Pero houve un día no que, gracias a este disfraz, naceu o entroido en Lameiro. É coñecido como o día do primeiro entroido de Lameiro. O primeiro entroido de Lameiro. Para que entendades ben esta peripecia carnavalesca, tendes que situarvos moi atrás no tempo. Alá contra o final da era dos homes das tabernas. Pois eu escoitei que en Santa Comba van celebrar unha festa desas de poñer caretas. Así que non é só cousa dos calvinistas da Choupana, É verdade, efectivamente, En Canarias sí que hai unha enorme, máis concretamente na localidade paradisíaca de Tenerife, creo que se chama, que é onde vou ir eu de emigrado, pois en nada, nunha semaniña estarei eu alá. En canto acabe cuns flecos que teño co contrato do traspaso da taberna, alá me vou. O seu paso desa festa, a mí non me vai a andar disfrazado. Que pasa? Isto non é un disfraz, é un uniforme de tuno, vale? Pero que seivades, é un uniforme sagrado para min e non penso sacalo en toda a vida. Sabedes que vos digo? Eu penso que tiñamos que montarnos aquí unha festa desas de disfraces, Por que non? Nós somos como todo o mundo. Pois sí, é verdade. Había que facer. Nesta festa aquí en Lameiro non se fa unha festa de chompañentos. Esa está. Sabedes por qué? Porque o digo os meus punto. Non se fai punto. Xa está. Non, lógico, pero habrá que sair do atraso algún día, non? É ser como os demais. Escoitame unha cousa, Gedellas. En Lameiro sempre fomos de asnar no atraso. Así que non nos fai falta cambiar nada. Por moito que o digan tres hippies afeminados. Punto. Tipo inflexible, Papá! Hola, troncos. Hola, Eli. Papá, que di mamá que xa está a comida, que pases para casa. Pois casi mellor que vaya ainda antes de que empece a paz con estes tres afeminados. Que tal, Elvi? Gedellas, queríache preguntar, que lle botas o pelo para telo así tan sedoso e tan brillante? Pois a verdade é que non ten moito truco. Lavo con auga fría para que non se me abran as puntas e despois do aclarado botolle un segundo champú. ¡Pero vamos a ver, hombre! Veña, xa está, acabou Elvirita, veña, deixa de falar con estes tres afeminados. Pero, papá, que non facemos mal ningún, Xa está, pasa pa casa, candón, te estou dicindo. Xa vou. Hasta luego, cocodrilos. Hasta logo, Elvi. É demasié. Sí que é, sí. Demasiados meus Quedades avisados, e así non mato-vos. O deixades en paz a miña Elvirita e xa está, mato-vos e punto. Isto sobre todo vai por ti, Gedellas. A miña Elvirita é unha flor demasiado delicada como para que ande corrompendo un hippies drogadito como a ti, entendido? Entendiches ou non? Pero por que me chama drogadito se eu a única erva que tomo é a caña que fai seu pai?
Me parece pouco estupefaciente. Calquera outro teríase achicado ante a ameaza do vello Eulogio. Pero eu xa daquela toleaba en silencio por Elvira, Elvi. O que pasa é que non sabía como seducila. Así que funlle pedir consello ao playboy número 1 desta parte dos Xallas. Imaginades de quen falo, non? Correcto. Buah, Anselmi! Así que tamén che vai ao licor de ervas, Jo, Jedellas, que paleto es, tío. Isto é pipermín, vale? Pipermín. Consélome directamente de Londres. Buah, Pipermín, que demasié! Está aí farrafauces, que cachonda está. Veña, tipa, tío, non te enrolles. Que queres? Nada, quería que me aconsellases para entrarlle a Elvi, a filla de Eulogio. Oh, Elvi. ¡Ja, ja! Pica salto, Jedellas. En fin, aquí en Lameiro todos sabemos que tes un pelo moi molón. A verdade, tío, esa melena mola, pero na arte da seducción o pelo non é todo. Ademais, non é por nada, pero Elvira é moita jaca pa ti. Xa, home, pero por intentalo non perdo nada. A ver, axúdasme. Bueno, vale, mira. Mañá en Santa Comba, na discoteca Dirty Dancing, hai un baile de Antroido. Leva ali e que vaya disfrazada. Disfrazada? No, don Eulogio nunca o consentiría. No, o tipo é antidisfraz total. Di que os únicos que levan caretas son os choupañentos. Diso se trata, paleto, de que vayas en permiso. Non te enteras, Contreras. Ás mulleres encántalles a transgresión, o perigo, o prohibido. Uah, como controlas de titis, Anselmi, que guai. Ven, anímate. Chama. Por teléfono. Pero o teléfono non vale para o ligoteo. O meu teléfono vale para avisar na casa cando chegas tarde ou para gastar bromas, Paleto, entérate dunha vez. Hoxe en día o teléfono é un arma imprescindible para a seducción. Ei, Jedellas, estamos no século XX, vale? Que tío dis? Don Anselmo, ou Anselmi, como lle chamábamos daquela, sempre foi un adiantado ao seu tempo. Elvi! Son Moncho Jedellas! Escoitasme! Escoítate medio lameiro, paleto. Non fai falta que verdes que non estás falando co teu tío de América. Elvi, mira, quería invitarche a unha festa de Entroido que hai mañán na Dirty Dancing de Santa Comba. Sí, pero teu pai non tería por que enterarse, muller. Claro que iríamos disfrazados, sí. Desmadre e transgresión a tope. Que ben sei que ti és unha rapaza moderna e divertida. Que me dis? Vale. Quedamos así entón. Veña, chao. Díxome que sí. Naturaca, paleto, aconselleiche eu. Por certo, debesme 7 pesetas da chamada. Desde logo non pensei eu que o teléfono ia valer para o ligoteo. Hai ser certo iso que din que el futuro ya está aquí. E así, a través dunha chamada telefónica, quedei con Elvira na taberna do pai de Puscas para disfrazarnos de incógnitos e marchar desde ali no meu vespino para Santa Comba. Que maravilla, o uniforme oficial da selección argentina que levaba Maradona o ano que ganaron o Mundial no seu país. Pero non... E a perruca pa que a queres? Mo pa que a quero, payaso. Para parecerme ao Pelusa. No, pero hasta para a túa melena con esa perruca. A ver, Lino, se me quero disfrazar de Maradona, tereime que parecer a él, non? Ainda non lle entendo o chiste ao tema este dos disfraces, non sei. Hola, tíos. Elvi, pensei que me ias dar plantón. Non, home, o que pasa é que tiven que esperar a que meu pai saíse da casa para poder sacar o disfraz. Mira. Deixou a miña prima de Arteixo, vou ir de cabaretera. Dios, cousa atrevida. Va a estar super sexy, Elvi. Non será un pouco atrevido demais? A muller é para nada, o atrevemento é propio desta novidade que é para nós o Entroido. Veña, vaite cambiar o váter e despois vou eu. Vale. ¡Jedellas! ¿Dónde andas, cabronazo? Meu pai. Ai, mamá. Colle isto e vaite a escondelo ao baño, corre. ¡Ajá! Estabas aí, non? Acabas de romperme o corazón, Elvirita. Pero por que? Eu vim buscar unha garrafa de viño que rematamos o da casa. ¡Mintes! Vamos de contar, don Hortensia, ahora mesmo. Sei que te meteches co Jedellas a cousa esa astromonía, esta calvinista das máscaras. Hai cousas que non cambian co tempo, Xa daquela, Anselmi era moi amigo de botar a lingua a pacer e largarlle a nai cousas que non debía. Bo, papá, eu non sei que che dirían, pero eu non sei nada diso das mascaritas, Ben, ves, eu vou ir para a casa a facerse a cea. Aquí non marcha ninguén ata que aparece o piolloso das melenas. Eu non saco a escopeta cargada da casa se non é para pegar tiros. Entendido? Flequillos, pon mai o miñón.
Imaginade a situación. Eu pechado no váter por dentro. E o tipo fora esperándome ca escopeta para pegarme un tiro. Eu intentaba manter a calma, a ver se o tipo se aburría e marchaba. Pero nada. A cousa aínda foi a peor. Pois, moito tarda o calandra a casese, non? Bueno, pois vou botar a mexada que a ninguén se lle ocorra sair de aquí para avisar o melenas ese, entendido? Se non mato xunto con el. Teño 2 cartuchos. Don Eulogio, é mellor que vaya a mixar a leira, que o baño está ocupado. Como que está ocupado? Por que está ocupado? Polos meus c... Se levo aquí 1 hora. Me estás contando. Ajá. ¡Ay! ¡Tédelo agochado aí! ¡Tédelo aí! ¡Hedellas! ¡Sal do retrete! ¡Estás acurralado! Agora sí que non tiña escapatoria, amigos. Pero non me dijades por qué. A miña cabeza traballa como unha locomotora cando estou baixo presión. Así que de súpeto ocorreuseme unha idea para escapar dali con vida. Unha idea arriscada, sí, pero genial. ¡Hedellas! Sal! É a última vez que te aviso! Se non tiro a porta baixo a tiros! Un momentiño, por favor, que xa saio. Todo bater para vostede, cabaleiro. Xa sei o que estades pensando. Como é que tendo o disfraz de Maradona te acabas disfrazando de señorita coqueta? Bueno, pois porque por desgraza Maradona na máis cae un. Sería moi inverosímil que viñase pasar a noite dun sábado á taberna do pai de Puscas. Agora, pilingues descocadas, hainas así. E pódelas atopar nos lugares máis insospeitados. Ten que disculpar, señorita, pasa que... Pensei que dentro do váter había unha persona, pero que non ten nada que ver ca beleza que ten vostede. Pois sabe que? Se chego a saber que fora había un cabaleiro tan aposto e viril como a vostede, tería saído moito antes. Sí, amigos. Ainda que increíble, a miña estratagema funcionou ao 100%. Se cadra tamén axudou que o pai de Elvira era un pouco cegato. É que eu cheiraba a ramo de rosas porque me duchara para estar limpo e presentable para a miña Elvira. Ben, amigos, agora teño que marchar que aínda me queda moita noite por diante. Ala, abur piratiña. Que vostede queira, señorita, aquí me ten os seus pés para o que lle faja falta. Vistedes que mollarás. Pero vistedes o que acaba de ser de aquí. Pensebe que andaba buscando a alguén que lle dase un repaso a fondo. Bueno, bo momento servicio que... Ollo, que xa lle empezo a coñer o chiste ao tema este do Androido, Ei, outra cousa non, pero simpático si que é. Viche de lo ben que zafou Moncho. Que listo, que inteligente é. Ai. E esa mesma noite, Elvira chamoume por teléfono para louvar o meu enxeño e a miña picardía. E a partir de aí empezamos a palicar seguido. O que é o paso previo ao proceso de facer as beiras é a antesala do que é o moceo en sí. E non fai falta que vos diga como acabou a cousa. E así foi como me comecei a namorar do teu pai. Estás me dicindo que ti namoraste de papá cando viches vestido de muller? Dito así, soa un pouco raro. Perversión cero, chaval? Foi un namoramento legítimo. Totalmente, home. É todo grazas a este disfraz, que lle abriu as portas ao entroido alabeiro. É o que ti lle debes parte da túa existencia. Veña, e agora de cabeza só Puscas que estamos de entroido. Non, eu paso, ille vos, tío, que aquí que na de Puscas queren zeuparme por el vestido de peliqueiro. Ai, pois mira, non te vestiras así, agora aguántalas, veña. Pero é que non entendedes nada. É que, vamos a ver, o peliqueiro é o que lle zoupa a xente e máis lle tira formigas, non ao revés. Iso será en Ourense. Aquí a tradición é ao revés. Aquí o peliqueiro é o que as leva. Que tradición é A que me acabo de inventar eu. Veña, todo o mundo reando de cosas. Vamos! Veña. E alá fomos a de Puscas, gozar do entroido en familia. Mirade por aí un peliqueiro! Venga todos! ¡Ata un parque Pero onde foi? Onde foi? Por lá, mamá, por lá, pero tens que darte a volta.
Ben. Un momento, atención agora a todos. O artista invitado nesta festa do Entroido de Casa Puscas, o rei da música ligera, Toni Lomba! Pois sí, amigos, é el, o gran Toni Lomba, o rei da canción ligera.